A 6 menos 17 minutos, aquí seguimos en directo no Quen anda aí verán. Agora seguimos con Luís e con Mustafa. Quenes son? Pois son expertos en transporte de pianos. Eles foron os que trouxeron este maravilloso piano aquí a este plató, porque con este piano imos sacar adiante ese concurso do son misterioso. Sí, sí, un Vos concurso. sabedes de que vai a todo isto? O qué? O concurso. Home, se fixemos o brao pasado, eu fixemos 2 meses seguido. E é un concurso, creo que pode ser... Para mí está mellor que o que hai o resto do ano. A ver, é moi feo comparar. Sí, é É moi feo. feo comparar, pero é certo que este, pois, moito máis sinxelo, máis fresco, non? E, bueno, sinxelo, non estiveches o ano pasado. Agora Aquí falamos do houbo días concurso, que- pero antes deixademe saudar a Luís e a Mustafa, que trouxeron o piano aquí ao plató, porque a iso vos dedicades, non? Sí, todos los días, sí. Todos os días. Todos los días, sí. Pero a ver, tanto movimento de pianos por Galicia Pois, adiante, a que se debe? Pois máis de 1500. Marcos Javiván, que hai moitos anos que Eu, me conoce. a miña muller é fan del. Sí. Sí. Díxome María, vai Luís, dalle un saludo. Pero, a ver. Eu vou no coche, imos no coche, pola autopista, ou por unha carretera, indo cara a Silleda, por exemplo. E vai o camión del, e sabemos, Luís Sánchez. Pero a ver, a min aclarádeme porque... Eu pitolle, o que che pita As son eu. orquestras que son Vaya que me pitas. as orquestras que son as que máis traballan por Galicia adiante xa teñen os seus instrumentos, piano, teclado incluído. Sí, pero... Entón, quen Nos demanda andamos tanto? para concertos, para moitos Quen demanda concertos. tanto piano? Nos andamos para moitos concertos, sábados e domingos. Agora levamos caso 2 meses sin parar. Temos Bien, tanto por concerto semana. por Galicia Sí. adiante. Sí. E nos andamos cos particulares de casas de pianos. Este piano, por exemplo, é de musical 47 horas, porque o temos nós xa, non? Levámoslo para onde queremos, non? Nos avisan e levamos o piano. Pero traballamos para todas as casas de Galicia. Non sei se mo vas dicir, pero Conservatorios, artistas así coñecidos que Bueno, a ver, se pidan piano, a ver, como que... Bertín Osborne xa o levamos varias veces. Este mesmo piano ya lo A levamos. ver, pero Bertín Osborne toca piano piano. na vida. Toco No, pero piano. non toco piano, pero toca no. Tamén Toca vamos yo, para Julio Iglesias. Para Julio Iglesias tamén vamos o Para piano. Julio Iglesias tamén. Tampouco Sí, sí. Julio Iglesias non toca o piano, pero levamos o piano. Pero vai Pois- levar unha hora, Piñor, xa te Claro, digo. é que está preparando unha mudanza. Sí, Que, sí. por certo, o de Julio Iglesias se perdeu. Outro se adelantou e marchou con el. E nunca máis apareceu. Que di? O piano de Julio. Roubaron o piano. Esta Bueno, o historia piano non non era de Julio Iglesias. O piano era dunha casa de música, ademais era novo. Era como este en C3. É Julio que deu sen piano, entón? Non tocou? Julio tocou co piano. Pero cando fomos recollelo nós, ademais ali hai vigilante, pois eu pensei que era unha broma. Cheguei ali e fomos para recoller o piano, como sempre, nós perdemos a funda tamén, e os nosos apareixos, claro. E o vigilante, o que estaba ali, nos dixo que xa levaron o piano. Eu primeiro pensei que era unha broma, que che conta. Dixo, non, como iban levar o piano? Sí, sí, mas hai que saberlo levar, senón non leva calquera. Home. Espero que me iban levar o piano. Isto foi en Vigo, precisamente. Que pasarían para Portugal? Como Espero que me iban levar o piano. 2 ou 3 veces. Pois sí, foi certo que levaron o piano. Wow. Entón chamei a casa de pianos, xa desde ali, e eu dixo, e ele perdeu o piano, eu perdemos O traballo, non? E ti sabes tocar o piano? Bueno, ti... No, eu quero mellor non aprender porque non quero sacarlle o traballo aos pianistas. E ti o sabes. Bueno, Mustafa, e ti co piano, que relación tes? Tiñas algunha relación antes de coñecer a Luís? Ninguna. Falo moi pouco gallego, pero Pero fala moi ben. voy aprendiendo porque tengo este maestro E este fala, traballando Home, todos os días. Canto tempo levas aquí en En Galicia? España, 6 años ya. 6 anos. 6 años. E traballando xuntos? Comigo uns 3 ou 4. 4 años ya. E de onde és ti? Yo de Senegal. Senegal. Toca moi ben ali tamén, O que, o piano? Todo, sí. Non Con tan moi ben bons como a ti. músicos, Non tan ben como a ti. No, non tan ben como eu. Veña, abre. Teno Luís, teno cerrado. Ai, que non se pode, pero imos... Para que non anden nel, non Esa é a chave. Luís é experto. É normal que o peche, tendo en conta os pianistas. Pero non te la dar. Despois do de Julio non vai a ser. Cuidado aí. Podes abrir enteiro? Sí, a tapa, sí. Pero isto é precioso. Madre mía, ves? Aí non se nos ve. Mira así. Ai! Aí está. Que bonito. E agora xa se pode, non? Toca, ti sabes Cuidado tocar. cos dedos, Marcos. Non sei tocar. Pero, Como non vas a ver? Marcos, se non che se ve non é culpa do piano, Se se senta Mustafa se ve. Se me non é culpa do piano. No, pero esto despois po concurso, pero non es. Estas son as teclas blancas e estas son as teclas negras.
É que eu sei un montón de música. Ata aí chegamos con todos. Eu sei tocar. Como non vas a ver se estás indo a clase? Non, sei tocar. Eu vou tocando no concurso, vou sacando pouco a pouco o que tal. O brao é moi largo, Pero, Eu pedín un piano para ver si que querían contar conmigo. Pero E mira- como ahora o traerme o piano, eu sei que queren contar nós o que conmigo. queremos ver é que se movan aí. Sí, mira, eso. Dalle aí. Eso, si lle das aquí, non ves? Pero non ves, o subirme esto, Mustafa, no se me ve na casa. Mira. Isto, cando lle das aí, hai un martillo, verdad? Como lle Sí, chaman isto? Isto é un martillo, sí. instrumento de corda percutida, Sí, verdad? sí. Oye, Como a mí se me move. dice ¿Ves unha cómo tontería. sabes? Me dice unha tontería. Mustafa, dice. Mira, eu sei. Sabes algo, sabes mucho de piano, ¿eh? Claro, y entonces hai un martillo aí, verdad? Sí, aí que está. se move. ¡Pum! ¡Pum! E dá nas cordas. Pero agora unha... É un un instrumento área. de percusión. A que sí, Luis? Sí. É a potencia que teñen esas cuerdas, se solta alguna. Claro, tamén supoño que como é un instrumento tamén moi delicado, Moi non? delicado. Para poder transportalo Sí. hai que ter moita conta precisamente por iso. Claro, a ver, normalmente eu non temos o coche preparado e vai de Coruña a Vigo e non fa falta afinar. Se queren afinar, afinan, pero normalmente ten ido Supoño que o afinador. teredes ben asegurado, non? Sí, Toda a mercadoría sí, que levades, porque perder ou que lle pase algo a un piano como este que pode valer, canto dixetes, 20.000 euros. Non, máis. Este vale máis, este vale máis de 20.000 euros. Máis de Canto pode 30, valer? sí, unhos 30.000 euros. Pero nós levamos pianos de 220.000 euros. O Gran Cola, os ten que estar, pues, levamos pianos moi caros. Moitas veces levamos pianos de máis de 200.000 euros, porque traballamos para todas as casas. Todas as casas Anécdotas, sociales. supoño que tropecentas terías, Bueno, non? anécdotas, nós levamos un piano que nos dixeron que había 200 ou 300 metros que non chegaba a casa o piano. Entonces, claro, isso é moi complicado, a máis era tarde. E dixo leválo nun trator. O que Como non trator? Sí, piano o piano era novo de todo, nun Un trator. tractor como este? Un piano como este? No, Un tractor? era un vertical, pero era novo. E dixeño nun trator, pero el tiña razón, non chegaba o coche. Non chegaba para arriba. E veo con trator pequeniño, moi pequeniño, deses pequeniños que hai, e puxámolo ali o piano, aguantando 2 ou 3. Bueno, é un sitio moi malo, moi difícil, por unhas penas, e dixen que fora moi despaciño, o trator case parado, e puxámoslo no sitio. E dixen, bueno, o problema agora témolo nós, que estamos 6 personas aquí, ás 10 da noite sin comer. E imos para a Coruña, ela na Ribeira Sacra. E dixo, iso está solucionado. Xa eu pensei neso. E nos tiña todo preparado, comida para, non para 6, para 8 ou para 10. Pero mira, Luis, estás aí dando, enroscando. Pero a anécdota boa é a dos billetes. Por que non contas a dos billetes? Bueno, Estás aquí, queres ocultar isto? Transportaxe os billetes tamén. No, fomos levar un piano e cando prepararon as escaleras para baixar, ele xa cerrar a porta, e dous que van de baixo, para, que pasa? Dile, pero que pasa aí? Un montón de billetes que acababa de cambiar a moneda do euro. E billetes do grandes. E non te acordas deso, verdad, non? Entón, tivemos que parar. E dixo, pero que pasa? Eu vexo un montón de billetes parados, volvín a chamar ao timbre, outra vez ao cliente, dixo, que foi? Dixo, veña aquí un momentinho, mire. Bueno, os billetes que nosos non eran, ele non sabía que tampouco estaba. Un músico nunca sabe os cartos que ten. Entonces, Ele non sabía que eran. Eso foi unha persona que morreu, por suposto. E os tiña ali, que estaban bastante ben escondidos, e nós non nos vimos. O piano tres para arriba, volvíamos a desembalalo, por si quedaba algo aí polo medio, normal. Entón, colleu os billetes todos e punto. Que sorpresa, levou. Unha sorpresa que non sabía deles. E o E piano... non che deu nada a ti? Pois non me acordo. Moitas veces, eu penso Algo que daría. non, que moitas veces non se dando conta, porque nun piano apareceu dunhas bolsas pequeniñas tamén. Se a dixen, mira, aquí hai dúas bolsas pequenas, e dixo, pero que son? Eso Dixen eu, dun músico non era. dixen eu, chapas de creo. Coca-Cola non son, nin de cerveza. Porque eu collín eso a peso. Eran monedas antiguas tamén. Tamén. Sí, pero, bueno, iso de propina é moi iso, porque unha vez unha señora douna, pero casi todas dana para todos. Pero ese doulle a cada un, éramos 6, e doulle a cada un a súa, e non igual a propina. Anda. Sí. Teñamos que estar tardes e tardes falando con sí. Luis, porque Luis anda ten que non moitas ten cosas. historias que contar, anécdotas, pero o tempo manda. Bueno, a ver... Luis, grazas por vir e por deixarnos o piano, porque non lo deixas, non? Pues sí, claro, sin problema ningún. Pasa que lles ocupa moito aquí nos decorados, non sei se... Pero queda bonito. Mustafa, grazas, Ata logo. E isto que soa que? Isto que soa que, Marcos? Isto é a sintonía do concurso. É a sintonía do concurso. Ahora xa temos piano. Claro, agora xa empezamos a ter piano. Isto xa
comeza a tomar forma, non? Xa ten eso. O piano é o que che dicía, para ver o interés que había por parte da produtora que estiveramos tía máis eu. Este é un truco que aprendín eu fai moitos anos. Ah? Sí, que é de pedir cousas así sin sentido e se cho traen, dis, caja, queren. Pois xa temos o piano. Pois xa Temos está. os cartos para o concurso. Sí, sabemos canto é, non? Sí. Hoxe Sí. son 500 euros. E quería facer aí algo así. 500 euros. Pois 500 euros. E agora temos que escoitar a segunda pista. Hai que recordar que o son misterioso o que consiste é que imos poñendo sons, antes era un son así, e agora vai ir outro son. Eu, a darlle un pouco de así de concurso, eu fago que pulso nunha tecla e hai un chaval ali metido e dalle, el solta outra, mira. Pero non contes o secreto. É a televisión, é así, ten que saber. Mira, é que igual que no lugar hai xente que vai e non canta de verdade. Pois, aí vai. Non, Sí, eso non pasa. Pois Non. sabrás, aí vai. Ademais, Aí está. é que vai acompañada dunha imaxe, Unha imaxe que ademais. está vendo a xente aí. Para dar un pouquiño máis de pistas, porque senón isto é No, dificilísimo. son imaxes dunhas augas termais, é así. Pero ese son, a min, como din os que chaman, a min o segundo despistoume. Sí, a min tamén. Bueno, pois a ver. Bueno, pois haberá que seguir pensando. Ainda temos Unha unha terceira pista máis, así que tedes que seguir chamando, porque 500 euros. Sí, Isto sí. é diñeiro, Estos son moitos, Non sei se tanto como que había dentro do No, piano díxeme que Luís contou que eran Luís. 6.000 millóns de pero, euros. bueno, pero 500 está moi ben. Sí, sí, está moi ben, está moi ben.